Teño aquí este foco, que é un pouco así para se tes que parar na autopista, pois temos isto aquí. Imos dar aquí un poquinho toque tamén. Temos aí xa unha tela de araña e demais. Temos esta peza de aquí que podemos poñela, eu que sei, aquí. Aí está. Temos tamén, a ver, cousas así feas, tal. Tamén temos isto por aquí. Aquí ves. Máis cousas horribles. A ver, teño aquí esto, este jato de aquí. Esto mete medo, Estou mirando dentro da túa alma. Fala. Ah, sí. E tamén máis cousas horribles. Por exemplo, o Balan Wonderworld. O Balan Wonderworld, eu creo que isto bueno deixar. Está sen abrir porque se non sai un espírito raro. Balan Wonderworld tamén, vou deixar. Vou deixar ben longe mellor. Vale, xa está, moi ben. Terror puro. So this is Himuro Mansion. Que teño catarro e teño voz tomadísima. Que tal, como andades? Por aí, Sislax, boas terroríficas noites. Terceiro directo en Twitch desta época foi o Resident Evil 2 Remake, efectivamente. E este ano, pois, toca e agora tedes aquí, botámoslo así por redes sociais. Foi o Project Zero 1, e que xa estades vendo, que tamén estou vos contando unhas cosas que xa estades vendo. Así que nada, o obxectivo de hoxe, o xogo está dividido en 4 noites, 4 fases. E a idea é que aceptale, non solo. E tamén teño outra cousa, creo que o Bluetooth ordenador vai regulinche e de vez en cando perderei conexión con mando. Son todos problemas hoxe. I wonder how long it's been since my brother and I began to see things other people can't see. Tecmo. My big brother, he was so sweet and kind. Era tan doce, amable. Amable. He was the only one I could open up to about these visions. After our mother died, he was my only family. Casi nin nacer eu. Ui, perdón. Casi nin nacer eu. Estaba falando desde... So this is Himuro Mansion. Estos controles que preguntas, resolvemos agora non así, se metemos en narrativa. My brother was in search of someone. Junsei Takamine, a famous novelist, and a man my brother was very indebted to, disappeared while researching a book. Normal. Look moi Tokyo Hotel dos... When he told me that he got a lead on Mr. Takamine's whereabouts, I felt uneasy, like he was going far away. So far away. Xa temos aí, xa temos o chat aí dispositivo tamén. Vou xustar aí un nada. Está. Ninguno introducción. O que comentas dos controis, Farun, que se era para molar ou tiña razón de ser. The forbidden rituals of this area. It looks like Mr. Takamine was doing research into them. I wonder if his group is still here. Vou subir un poquinho máis para vos. Esta pista de audio de ambiente. Esta pista de audio de ambiente casi me sei de memoria. Os todos responden aí. Xa casi me sei de memoria. Está ben de volumen o micro, que eso sí que o teño un pouco máis. Vou dar aquí un pouco máis de chicha, que creo que teño. Así mellor, creo que sí. O xogo comeza o prólogo en branco e negro.
Hai unha caixa con a película do chan. Uf, non pensei que era a de vacacións de verán. Sentido só tipo 14, podes usar na miña cámara. Controis da cámara. Tens que dar rebotar o círculo para poñer o modo de primeira persoa da cámara. E despois tes o botón da cruz o R1 mentre estás no modo rastreador. E despois co cadrado xira máis rápido e co triángulo xiras 180 grados. E aquí está o que dicimos. Punto de vista joystick izquierdo, joystick dereito para desplazarte mentre estás en posición de disparo. Está ao revés. E non sei ten punto de vista, non sei como de estandarizado estaba no 2001 isto, porque lembremos que o primeiro xogo que fai este control estándar de primeira persoa, se non lembro mal, é o Alien Trilogy. Non sei se é o Alien Trilogy, bueno, un dos de Alien que saía en PlayStation 1 e empregaba por fin cos dous controles analóxicos, o da esquerda para moverte, o da dereita para cambiar a rotación, digamos, o que estamos habituados agora. Entón non sei como de estandarizado estaba isto. De feito, Alien Trilogy deronlle porque que é ese control, que é esa mamarrachada de control. En fin. E efectivamente vou ter problemas co mando que isto de cando en vez perde señal, pero en fin. Entón claro, poñemos a cámara e efectivamente de feito agora teño posto, resultame que non sei por que é máis cómodo ter un invertido. Se dou para baixo que mire para arriba, me sei que por las cámaras, tal. Pero xa digo que isto é un pouco cousa. A introducción é en branco e negro, aparte con este granulado, efecto granulado que vedes aquí. E claro, está chulo, que isto tamén pasa moito no 2, sobre todo que no 2 hai máis cousas desto de estar en branco e negro e ter cousas en cor, sobre todo con vermellos. E aquí vedes, por exemplo, os puntos de salvado aquí aparecen como de cero. Pero normal é xogar isto como de terceira persoa e cando teñas que sacar fotos, pero veremos para que sacar fotos, pois facer. Pero sí, é un pouco tamén o que dixes Lax, porque terá frustración. Vamos gatos de partida. En tarxetas de memoria, isto tamén vale para recordar un pouco como de cousa. Na memory card dúas, que por isto teño dúas. Está este. Xa digo, recén instalado xa, que non tocaron un emulador. Moi ben emulado que tarda en guardar. Partida. Temos un botón para correr, pero sabes como moita cousa. E collo este lógico dereito tamén moveremos a lanterna. Isto sí que é un pouco máis intuitivo. E a verdade que está ben porque vai nos dar cousas divertidas seguramente. E vou probar unha cousa xa agora. Se apago esta lanterna, eu creo que me vedes máis ou menos, e a min despista menos, estou máis focalizado, igual hai máis sustos. Confirmamos que me escoitades ben, non? Vamos a tirar por aquí para adiante. Clásicas cordas o novelista. Primeira fantasma. Isto é un pouco o Pokémon Snap versión Samen. Vemos que mira para algún lado por si hai cousas que investigar. Es que está viendo a cabeza para aquí. De aquí, a porta está pechada con cravos. Non abre, home. Abre cando lle quites os cargos, imagino. Espellos que sempre poden dar cousas de xogo así interesante. Non hai tempos de carga dos Resident Evil para abrimos. Ainda que 60 tiros de cámara estilo Resident Evil, todo isto son escenarios renderizados. O sea, ese sería un pouco o concepto do Code Verónica. Aquella foto non contou porque se marchou. Sí que se consigue sacar fotos de todas as fantasmas que están aparecendo. Creo que había algún tipo desbloqueable e demais, ou cousa varias. Non é o sitio hoxe. E vemos que aquí tamén hai ese indicativo azul abaixo que se é para as pistas ou para cousas secretas. E de feito, agora vibrame moito cando estou mirando para o lado que é. Entón, vedes que aquí hai como unha turbulencia. Miramos unha foto e aquí hai un momento. Porque sí, porque isto é Pokémon Go de fantasmas. Pokémon Go non, Pokémon Snap. Pokémon Go sería se ahora baixase o cámaras por aí.
non vai pasar. Está alto demais. Que dame a impresión de que está todo baixo demais, pero baixo yo xogo entón un poquinho. Para vos. Vamos subir ao ritmo que quen fixo o xogo deseñou. Claro, estamos xogando en PAL, pero é un xogo que funciona. En principio que non tiña, a conversión era boa. O sea, a conversión a PAL era boa. Non era o Devil May Cry, non era o Final Fantasy X. Imos que isto de aquí. Un This caderno notebook. do señor Takamine. It's Mr. Takamine's. Está me vibrando o mando. Sí, que está alto. Neses puntos sí que está alto. Baixo un poquinho máis. That was Mr. Takamine. So he did come here. Sí. La fotografía está guay. Como si eran momentos de tensión, yo creo que está guay. Que este vino por la mañana, ¿o no? ¿Cómo disparar os fantasmas? Pois pistola, R2 Esto básicamente que hai que aguantalos un pouco na mira. E mellor se cando xusto che van a atacar é como que lles faz máis dano. Imos ver como nos deixa, porque ainda o dos controis non o teño moi claro que teño dominado. A ver se vai ben. Apuntamos. Movémonos para atrás. Non podemos mover para atrás. De feito, non, o mando non me está respondendo. Moi ben, isto é moi ideal. Se me estar con Bluetooth así, non se me está movendo moi ben. Versión difícil ainda. Está petando cousas aquí. A ver, agora sí. Moi ben. Ostras, modo difícil demais, veña. Ahora está indo con delay, moito mellor. Vou disparar xa. E foi con retraso. Vale, vedes aí arriba a dereita que ten. Hostia, estou xogando con delay que... Con cascos notas un pouco por onde camiña a fantasma, porque igual se teletransporta agora. Aí. Ostras. Vale, e o mando podo conectalo directamente por... Isto tipo C. Será máis ata ahora, eu creo que tipo C. I captured a ghost with this camera. This camera has the power to expose things the normal eye can't see. I remember the incident from which I learned of its unique power to capture ghosts. Moi ben. O clásico que dirías ti en voz alta cando che acaba de trancar. Un diálogo de tutorial. Intentei pola mañá xogar co controlador da Switch Pro, pero había que facer moita cousa de drivers e cousas intermedias. En cambio, o comando de Xbox por Bluetooth recoñeceu. Eu creo que se enchufo o mando directamente. Windows é bastante amigo dos mandos de Xbox, polo que sexa. Claro, pero está como concretamente indo e perdendo. Non sei que lle pasa ao ordenador meu. Este xa leva desde que comezamos o recuncho, como vendí. De feito agora non me estou movendo porque... Ah, sí, agora sí. É como que perde a conexión. E agora está con inputs que lle din fai bastante tempo. Isto vai ser bastante de mediño. Estou por ir a plan B directamente. Home, outro plan B é xogalo con teclado, pero... En fin, imos intentar agora solventarlo mentras... Agora veñen as cinemáticas.
Estaba a porta pechada, disque. It's been 2 weeks since I last heard from my brother. E agora imos a parte principal. But he left a note. O xogo ves that así, led a ver, me to é this 4 place. terzos. Entón, respecto a relación de aspecto, non quería que taparan os iconos. Me podía subilo aí a 829 e tal. Podo subilo ata aquí un poquinho. Levarlo ata aquí. Claro, dos suscriptores da igual, non sei. Podo levarlo hasta aquí. Creo que me carguei o chat. Non sei en que momento. Not for you. Vou ver se son quen de recuperalo. Pois esta cousa. En fin, que imos con Miku, que vai buscar ao irmán, que é o que acabamos de perder. Antes de todo isto, quero acabar de darlle o toque interesante aquí ao set. Claro, quería acabar de poñer... Ai, perdón, que ainda pasan cousas. My brother was here. Por lo que sexa, What is son this xente que ve place? cousas. Axuda! Did someone just... Acaba alguén tal. Vale, e seguiríamos aquí. O que si, eso que vou facer. Deixa un momento aquí, que acabo de poñer o toque... Non coñezo a música en serio. Teño aquí este foco, que é un pouco así para se tens que parar na autopista, pois temos isto aquí. E vamos dar aquí un poquinho toque tamén. Temos aí xa algunha tela de araña e demais. Temos esta peza de aquí, que podemos poñela, eu que sei. A ver, por exemplo, aquí. Aí. Que a vou tapar completamente. Aquí. Aí está. Como mini ghost egg. Temos tamén, a ver, cousas así feas, tal. Tamén temos isto por aquí, que podemos poñer. Aquí ves. Aquí veríase. Bueno, vese logo cando volvamos. Sí que se ve. Aí está. Sale por aquí. Máis cousas horribles. A ver, teño aquí. Esto, este jato de aquí. Esto mete medo, Estou mirando dentro da túa alma. Temos isto aquí. Vai para... Aquí. Xusto onde tapo co micro. Ah, sí. E tamén máis cousas horribles. Por exemplo, o Balan Wonderworld. O Balan Wonderworld, eu creo que isto bueno deixar. Está sen abrir porque se non sai un espírito raro. Balan Wonderworld tamén, vou deixar vou deixar ben longe mellor. Vale, xa está, moi ben. Terror puro, imos seguir co xogo. Moi ben, claro que viñestes. Cargueime o chat. O sea, un chat aquí super currado. Horas de programación para telo aquí abaixo para que non molestase. E non está. Vou ver chat. Vou ver se podo facer algo. Stream tools. Ah, podo facelo agora sí. Ves, mira, vou aproveitar que hoxe teño un oco aquí. Vou facer programación rapidamente agora. Aí está. O peor chat que ides ver na vosa vida. A ver que pasa aquí. A ver que pasa aquí neste chat. Que non sei ni que tamaño se vai ver. En fin, veña, vai así. Oxe vai isto que mete medo, efectivamente. Seguimos, volvemos a partida. Non sei ni como vai ese chat. Ai. Que lento sube. Da pavor. Mira, por lo que sexa sempre se encae cosas a xente aí. Medicina de ervas. Teño medicina de ervas. En Xapón, polo que sexa, todos xa sabemos no Resident Evil, o da erva para a vida... Bárbaro. En a bella cámara, podo guardar aquí, moi ben. Pois guarda. Guardamos aquí. Ranura 2. Sobreescribimos. Non lembro agora como era o tema de morrer, pero sendo época PlayStation 2, mellor guardar, porque isto de volver e demais tal. Seguramente, se supera facer save states e cousas desas, pois xa estaría mellor a cousa, pero como non sei se os hai, pois tiramos así. Veña, seguimos.
Los quito con éxito. Saímos, veña, sí, vamos a logo. Podo sacarle foto? Non teño cámara de fotos. Creo que non hai un New Game Plus e aquí vas con cámara xa e podes sacarle fotos a ese señor. Ah, pero que podo facer é investigar. Digamos que este xogo fai ben o de tema da cabeza que miran as personaxes para guiarte un pouco se hai cosas que ver en cada sala. Ui. Hai máis sogas agora. Hai un trociño de papel no chan, parece parte dun caderno. Notas da investigación. 12 de setembro. Agora hai outra soga máis. E outra máis. Arrepianta a todas luces. E nada, agarramos aí. A ver, os textos non están traballados como Witcher 3, polo que sexa. Polo que sexa, pero en fin. A mensaxe entendeuse. De momento, mesmo pasillo. Creo que este plano é novo, antes non había. Ah, ben, xa está a cámara aí. Isto xa é novo para min de hoxe, O sea, só xoguei cando... Los Tokyo Hotel cando saían do hotel, as fans aí, creo que este do Tokyo Hotel. Alguén se lembra do Tokyo Hotel? O tamaño do texto, isto é para que vos den a... Herbados dos engodramas... herbados nos engodramas aquí reunidos así. Bueno, xa está. Bella cámara de mamá. Era da nai. Meu irmán levaba con él. Encontrei a nota no caderno de Mafuyu. Mafuyu que voz ten? Investigación da mansión Himuro. A mansión Himuro foi no seu momento o fogar dunha importante terrateniente, soy terrateniente del amor, que controlaba unha gran área de terra. Ao ser terrateniente perdón, un pouco iso o concepto. Hai que botarle 3 en 1 ao pé de micro. Tamén se di que o lugar tiña especial importancia en relación cos rituais Shinto da rexión. Porén, non atopo ningún libro que falase do ritual Shinto en detalle. Contradiccións da vida. O cabeza da familia Himuro masacrou a toda a familia. Home, bonito non tá. Despois, outra familia intentou vivir ali, pero desapareceu. Eu creo que, debido a tales incidentes, hoxe en día ninguén visita a mansión e está en ruínas. Home, ninguén, xa van mínimo 4. Tal vez por iso non hai registros do ritual Shinto e por iso non hai datos da ubicación exacta do lugar. 24 de setembro. Tive un mal presentimento. Debe ser fan solo. Desde que cheguei a esta mansión. Fago estas anotacións por se acaso me sucede algo a min. Debo atopar enseguida o señor Takamine e os demais. Espero que non sexe demasiado tarde. Hai moitas outras notas e artículos de prensa dentro do caderno, pero non vou lelas porque non pagamos suficiente a guionistas. Ostras. O editor. Vale, este era un dos que iba co escritor que iba a buscar o irmán. Este gusta máis unha corda que o de Bricamanía, tamén che digo. Está pechada, nada. Vale, se prememos o cadrado xa corre, non hai que indicarle dirección. Non como os xeos que hai que manter o botón e logo na dirección que lle des, senón que o cadrado xa tira para diante. Mellor porque así non teño que orientarme. Moi ben, outra erva seguro. Montóns de antigüedades, pero en mal estado. Tal vez sexa pasatempo do propietario. No, eu quero... Eso que brilla, en teoría, é para que o pilles, non? Está...
Hai unha máscara de leona cómoda. Hai un frasco de medicina, que era menciña, xunto a máscara de leona ornamental. Vale. Noto que é un pouco complicado ás veces. Eso, meu irmán. Mafullos, hombre, mafullo. Ui. Mafullo. Que hora é? Das 7:27 ou non? Que poño aí? Outra vez? Non sei, bueno. Imos mover. Imos facer así cinemáticamente. Estos planos están chulos. Esta cámara como acompaña cando subes. De feito, creo que está ligada a personaxe. Efectivamente, se te sube máis rápido, a cámara vai contigo. E esta tontería que vai pasar moito. Vedes aquí este biombo, como que chamarse, como ten, fai unhas sombras. E isto vai pasar moito das sombras. Vou subir un pouco o volume agora. Do lado dereito teño como un cántico, como se fose alguén facendo didgeridoo. Por fin funcionou das suscripcións. Que teño das suscripcións que fan ruido de... Están un volume sorritado. Funcionou. Gracias, Ferchu. Ai, épico neste caso. E que aparte levamos 2 anos que non quitei as suscripcións para que pasase por fin isto, porque non pasou nos días de que era de directo de xogo de terror. E aparte eu estaba co didgeridoo polo outro lado e sonoume isto polo outro. Bueno, en fin. Gracillas pola suscripción. Con Prime. Hai algo no chan. Sí, o meu tímpano agora do susto. Eu creo que teño xa pa unha ensalada. Eu con tanta erva creo que pa ensalada xa me dá. Ai. Super Piñeiro mete medo, sí. Cantan los coros. Efectivamente, eu estou escutando aquí cousas. Está bloqueada, escoitase algo. Sí, xa estou dicindo. Habrá alguén? Quen é? Vale, imos agora ir ao momento mapa. Hai mapa. Mapa autopintado. Piso de abaixo. Que corre un. Vale, piso de abaixo. Vale, entramos aquí. Non hai nada máis. Moi ben. Pista pananta de arriba. Hai unhas escaleras por aquí. Por aquí non fun. Estaba cortado, chimenea. Ya está, non hai máis. Lembro que non é un xogo especialmente complicado, Igual agora estou me dixendo aquí unha cousa. Aquí non mampara divisoria tal. Por aquí atrás podes ir, non? Esa porta está pechada. Ás veces está fácil, como agora abaixo seguro que pasa algo. En Necromante non pasou. Sogas, cada vez máis sogas. E meteus aí. Entón, intentas investigar aquí. Moitas veces é seguir a fantasma. Que? Should I take a photo? Ahora empeza a sintonía de Ghost in the Shell. Controles da cámara 2. Isto xa descubrimos antes. No modo rastreo podes ver cousas que non se poden ver a simple vista. Proba facer unha foto cando che vibre. Isto era o de indicador que tiña aquí antes. Nada, entón aquí veremos que isto se retorce. Aí está. Cando este o círculo en azul é que hai igual para sacar a foto. Sacamos. E aí será o señor. Hai unha porta. Non se ve ningún biombo plegable. Parece que ser unha porta. Isto non ten moito sentido porque técnicamente que é un biombo fantasma, pero que estou non tocando. Non estou entendendo. Seguimos.
sea que non entendí moi ben isto. Parece que hai unha porta oculta tras o bioma plegable. Intentando buscar unha lógica a un mundo no que existe fantasmas, non? Tamén fantasmas, tamén é isto meu. Isto que é? Ben, mellorou, ahora pasa de cordas a chaves. Moi ben. Pois agora por aquí. Pasou? Esta lámpara votiva non está encendida, non sei que é unha votiva. Como me gusta o plano así lento. Ali hai unha cousa que brilla, pero vou intentar abrir isto. Non, vou ir a cousa que brilla. Como se fose un avestruz. Un ñandú. Outra mediciña de ervas, tería algunha? Non sei. Eso está pechado. E isto vai estar aberto. Botón. Que pasou? Unha extraña forza mantena pechada. Moi ben. Vai outra porta por aquí, creo. Está mirando para un sitio. Ah, aquí hai algo. Hola, que tal? Hola, boa noite. Unha cousa que orilla. Unha veciña de ervas, probablemente. Recorte de prensa. Esta persoa fantasma ou non? Imos cambiar un pouco a voz. Onte pola noite atopouse un corpo humano sen as extremidades na montaña Imuro, na rexión sur da prefectura. Prefectura é un orzamento. As mans e os pés foron amputados e a cabeza decapitada. A policía investiga o caso como asesinato e accidente, nesa orde, concretamente. Non se identificou o corpo, pero créese que é un home duns 30 anos. A policía tamén está tendo en conta o feito de que fai 15 anos atopouse un corpo igualmente mutilado nese mismo punto. Agora no telexornal de noticias imos ca noticia dunha vaca que pariu 3 cuchos de gran tamaño. Xa estaría hasta aquí informativo. Moi ben. Polo que sexa un artículo de prensa, pero locutazo como a tu vega. En prensa. Dá bastante medo. E tamén dá bastante medo o Bluetooth outra vez, que ahora está. Veña, mando. Veña, que o topas. Está aquí o ordenador. Veña, vamos. Vamos aí. Hello, computer. Hello, computer. A quen cree que se conecto directamente por cable pode ser unha mellor solución? Imos ir con esa opción. Agora isto, vale. Teño aí o triple C. Hai que verlo. Home vagando. Home, si, non está traballando, está facendo vago. Moi ben. E iso, como cada vez Sislax, vedes que temos aí un xogo a carta que nun mes, pois he ido enchendo, son 30.000 cunchos. Sislax ten aí acumulados a cachón. Imagino que foron outros tantos. Espérate. Estás escoitando aí algo, non? Un long play. Isto é Led Zeppelin, escoitado ao revés, moi ben. O son deste xogo está moi guai, Ostras, un Wallman. Outra vez. Que pasa? Que as cinemáticas o xogo para de facerme caso isto. Ahora volvemos a golpear. Plan B. Mentras escoitamos esas bonitas voces, despois se conecto directamente. Isto xa titirirín. Vale, sí. Vale, creo que sí. Dá hasta medo escoitar o USB, non? Bueno, a ver se agora está máis estable a conexión. Xa está, home, xa está esos dispositivos. Que di? Faltanlle pilas. Eu creo que...
xogades con... Se estás escoitando isto con cascos, a verdade que o traballo de son está guai. O efecto estéreo, a atmósfera de como se envolven as voces de fantasmas. Nada, comezamos ás 9:30, hubo un tutorial. Ahora vengo por cá para soa. E cunchos para os sustos creo que non hai maneira de facelo Sirlax. Creo que cos bits hai outro tipo de son para meter susto. Teño programado de fai 2 anos, non lembro que é. Non sei que, pero creo que cos bits se mete non sei que cantidade, creo que 5 ou algo así. A partir de aí, creo que hai cousa, pero xa non me acordo. Cinta blanca, pero que ahora podo escoitala. Arquivo, cintas, apuntes, non sei. Apuntes, cinta, no, recorte de prensa, caderno, nada. Obxetos, comunicamente, obxeto, cinta blanca. Estaba na grabadora. Pero non teño, a grabadora non ten pilas, vale. Vale. 9 de setembro, 5:40. A mansión non aparecía no mapa, así que ao final tivemos que preguntar a xente de aquí como atopala. They told us that Himuro Mansion had been empty for several decades A now. mansión estaba baleira desde fai The same décadas. ones who Os told mesmos us nos where it indicaron onde was estaban, also avisaron de warned que us non not viñéramos, to o cal come é bastante here, desconcertante. which was quite disconcerting. Agora tiña o filtro para facer o da cousa, pois xa acabou a cinta, entón xa non meto filtro. Moi ben, despois. Moi ben. Abriuse aquela porta por ali. Moi ben. Pero antes vamos a investigar esta... Xa acabei de investigar. Dios. Debe ser 40 de maio. Porque xa quitaron os aí. Sogas, cada vez máis. Está en inglés as voces, os textos en castelán, porque a versión PAL ten inglés, castelán, italiano, alemán e francés. E o que xonta cerrado. Logo eu estou máis ou menos comentando todo en voz en galego, máis ou menos para que este todo xa coberto. Luz azul, onde hai que sacar a foto? Eu creo que por aquí. A ver. O que dá máis medo é o dos analóxicos. E que moverse coa dereito. A ver, esta foto ainda non. Agora sí. Que tal? A ver, casi estaba. Muller do kimono. Ai, que mona. E imos pillar isto de aquí. Que... bueno. Ei. Sí que é certo que estos sons aquí un pouco máis altos. Socorro, a virxe da patrona de Carral. Ven pa festa. Saquei a foto antes, claro. Se non a saco no momento amarelo, o momento amarelo botou para atrás. E xa está. Moi ben. Cámara comezou a brillar co poder místico. O selo da cámara. Potenciadores. Son os potenciadores. Podes adquirir o poder místico ao facer dano ás fantasmas. Selecciona a cámara na pantalla, menú, botón triángulo, para acceder á pantalla de potenciadores. Podes quitar o seguro da cámara co poder místico acumulado e o potenciador. Sobre as funcións extra. O desbloquear o selo funcións extra, habilitanse moitos ataques especiais. Para utilizar a función extra activada, mantén o botón L1 mentre estés en posición de disparo. Isto non me acordo que era. O número de funcións extra que podes utilizar depende do número de pedras espirituais que teñas no inventario. Así que se ajarrao. Hai algo baixo a ventana. Cinta branca 2. Parece que a cinta coa etiqueta branca está en bo estado. Imos coitalo e imos poñer aquí o filtro desta cinta bonita branca. Hola,
Y ves esta voz. Vale, sí, máis ou menos. Enténdese, sí? Espero que sí. Sí. Vale, a ver xa. September 9 de 9th. setembro, 9:40 9:40 pasado a mediodía. It seemed Pareceunos dangerous to walk peligroso through the camiñar mountain pola at montaña night, de noite, así so que we decidimos decided to pasar spend aquí the a night noite here e and continuar o continue noso our traballo. work. I've been through several Xa estive rooms en varias already. habitacións, a diferencia do Unlike the exterior, o interior exterior, consérvase The bastante ben. interior is still in quite good shape. Ten boa forma, dixo en inglés. A little earlier, Un pouco I antes, thought I saw a white pareceume shadowy ter visto figure of a unha woman in the figura hallway branca near de the muller entrance. na pasarela xunto á entrada que dixo. I'll keep track of such sightings Levarei a and conta publish destas them in a visións later e account. publicareinas nun informe posterior. Porque pa que facelo todo agora, verdade? Esta sería o que dixo. Non quero usar xa digo. Vai, quero iso. Ui. Ahora está costando. Uy. Pasou. Na foto vese algo, parece a máscara de león que hai xunto a chimenea afundido. Moi ben. Vedes que bastante guiadiño da man esta pista, aínda que xusto antes paramos, que había unha medicina de ervas. Moi ben. Entón entendo que sou pa ali, hai algo, e logo teño que volver aquí con iso, non? Veña, pois vamos. Aquí haberá unha medicina de ervas, efectivamente. Outra cousa non, pero aquí cañas de ervas, mima. Este plano. Había un son, hai un son por aquí. Volves ao armario. Ou algo aquí. Película Triple 37. Esta digamos que fai máis dano. Hostia, pero que mal rollo. Que se sigue escoitando iso. Buah. Piño aí, enseñando sonrisa. Non se quedou kimono branco. Iso perdese que non hai texto. Moi ben. Isto está aberto agora. Unha extraña forza mantén a pegada. Entón, se non lembro mal, para ir a cheminea é por aquí. Creo que no streaming estás vendo a iluminación, creo que bastante ben do xogo. Hai algo que reflexa dentro da máscara de león, un espello roto que ten a forma do sitio que estábamos antes. Vale, pois sí. O espello de man. Pois eu creo que directamente. Mira que hai sombras por ali atrás. Que eu non me estou parando moito a mirar xa por mirar. E o espello era... Ostra, que ahora está aí metido. Abriu a porta, esa porta estaba pechada antes. Ah! Pero moito ando pensando con este, co editor. Cos editores...
seguramente non veña ningún susto agora cando dé a volta. Por iso vou volver a abrir. Non vai pasar nada. Correcto. Pero teño que ter aquí a man o de sacar clips. Aí está, xa está. Porque así logo xa facemos a recuperación rápida. Ai. Estaba aquí, creo, a... No, non quero ir a voz esa que... Vou ir poñendo espellos. E que o das fantasmas ten esa vantaxe de que, pum, e xa está. E non hai que justificalo. Aparece e pum, xa está. Desexas utilizar o espello, sí, ó. A ver que me ven agora. Oh! Unha foto de editor. It's that person I just saw. The ropes. The ropes are on fire. Vexo un rastro leve de... A palabra é sogas en galego, que isto é unha palabra que estou dicindo aquí moito. A palabra será... Correcto, sí. Según algún tipo de mamífero con cornos de África, sí. Chave de metal. Esa bueno, porque estaba facendo parvo. Que? Enfrontamento? Sí, aí ven. Vale, sigo pillando o control. Vai. Ten que meterme longe. Vale. Fíxome un revelado. Corre. Estoy haciendo cortas. Vale. Fai un sprint aí. É complicado pillarlo no punto. Vou ver o do poder ese que tiña. Vou escutar xa. Agora pilleito. Vale, ahora teño disparo cero. Isto que era unha cosa especial. Isto con cascos é moito máis fácil localizalos, Disparo cero. Non. Guinje. Ui, vou ter que darle un licor unha caña de erva desta. De feito, vamos a facer. Non cura todo, así que vale, si xa sabemos que non cura todo. Que raro, aquí o botón para sair é o triángulo en vez do círculo. Isto... Espérate, que ven de aquí. Vale, un toque máis. Cambio para aquí. Buah, super útil xogarlo con cascos, Unha muller nun kimono blanco. Non sei se vos están saindo por aí os rótulos de cando en vez de se queres vos canal de YouTube, do Patreon e todo isto, pero en fin, andan aí. Deixen sair desta mansión. Pedra espiritual. Esta pedra misteriosa aumenta o poder da cámara e activa as funcións extra. Vale, pois non podía activar nada. Moi ben, pois eu creo que xa estaría. Teño unha chave de non sei onde. Pillei na final, sí. E gracias a John por recordarme. Lembramos que mañán, xa que este momento creo que vai estar tranquilo, hasta que tope o sitio. Non sei, xa non sei a onde teño que ir. Lembramos que mañá non hai podcast. O podcast regular dos martes e que tedes micro podcast. Mañá estará con nos Paula Rivera falando do Alien Storm da Mega Drive. Xogo así tamén moi de monstruiños,
que pega ben a época. Pois iso, mañá ás 8:15 da mañá te dou no Spotify e no YouTube, así, para tomar co café ou co almorzo que tomedes. E agora a ver se non tomamos ningún susto máis. Sí, é gracioso. Rápidamente, onde pregaríamos a chave? Imos ver, pode ser esa porta ali a dereita, si ten todo sentido. Non, aquela tiña tachos. Tacho González. Sala dos kimonos. Sala dos kimonos xa estiven. Se non é, a ver, se non esta de aquí, que esta de clavos creo que xa vai estar, pode ser no piso arriba esta de aquí. Eu creo que esta ten máis pinta, pero xa que estamos aquí ao lado, comprobamos aí, non vai a ser. E así evitamos dar moita volta. Este xogo hoxe fixen unha pesquisa rápida. Long play, Project Zero. Estaba en 4 horas e media. Entendo que era xente que sabía o que facía. Non como eu, que xa sabedes a todas luces, que eu non sei nada o que pasa aquí a vida. Entón, ben, que de feito non lembro nin canto tarde. Eu creo que este capítulo era xa acabei co editor, creo que tiña outro acompañante e despois o escritor final. Non sei, a mí non sei, ahora pareceme un pouco un pouco o xesto era un pouco o de Esther Estevez enfadada. Non sei por que me pareceu aí o rostro, non sei que sempre os ollos grandes ou tal, pero pareceu un pouco plan xa está, eu digo chiño subindo por escaleiras. Non sei, referencias que me veo a mí así ahora para. Pero basicamente, mirade, con que tonterías xa me confirman que é por aquí. O sea que o tema de que os fantasmas che vayan guiando un pouquiño. A encantador negro na porta, abriu e demais. Sí, algo dixen así xa antes. Imos ver aquí. Bella furna, neste caso unha furna, creo, do biombo plegable unha imaxe dunha muller. Notas de investigación. Isto, rituales secretos da familia Himuro. Vai ser a voz? Esta voz. Hola. Que tal? Son da familia Himuro. Moitos son os rituais e costumes que se transmitiron de xeración en xeración na familia Himuro. Moitos se perderon. Agora, o único que nos queda son algúns documentos que recollen os rituais como se foran unha lenda. Apenas queda nada da historia transmitida oralmente. Isto débese a que todos os membros da familia Himuro están mortos. E os seus achegados, respectivas parellas e tamén esa xente que de vez en cando pasa a tomar un café se mantiveron calaron a boca con todo isto que respeta o ritual. Hai un ritual en concreto, o realizado o 13 de decembro, que está rodeado de misterio. As xentes que vivían xunto a mansión quedaban na casa aquel día e incluso agora considerase de mala sorte deixar as xanelas abertas en esa data semana. Só podo supoñer que isto debe ser a natureza cruel do ritual, pero a verdade sigue sendo unha incógnita. Así que isto que nos comentan da familia Himuro. Graciñas Islax. Se non che chegan a mensaxe automática, que seguramente non, xa contarán contigo en breves, tamén así xa tomamos nota. Eso, pero graciñas. Hai un escritorio bello e de aspecto robusto. Vamos ver aquí. Herba medicinal. ¡Home! ¡Herba! Veña aí. Isto estaría ben hoxe, cada vez que hai unha de herbas, chupito. É como eu falando do xemo. Cada vez que falo do xemo, habrá que ir por aquí, non? Outra película xa de disparo que fai máis dano. Como sempre. Muller no espello. Este tamén ten que ver. A ver, era un escritor, estaba o editor. E logo está esta muller. Tiña un aire a Yolanda Castaño. O editor sería o de Xerais, este que hubo movida. Non sei, bueno, vamos a deixar de momento aquí. Dicen as súas teorías fans. No chat, no comentario. Teño as mesmas marcas de soga que tiña Koji. Koji que? Koji.
varios trozos de papel no chan, parecen partes dun caderno. Liñas do caderno vermello. Entendo que isto é dela. Veña. 27 de agosto. Canto máis sei da mansión Himuro, máis medo dá. Está claro que é o tema perfecto para o próximo libro do señor Takamine, pero, sinceramente, este traballo non me gusta para nada. Dame moi malas vibras, porque eu digo vibras que son modernas. Non me apetece nada ir a esa mansión, pero é o meu traballo, non? Supoño que terei que ir. Ademais, non quero desaproveitar a oportunidade de traballar co señor Takamine só porque sinto certo malestar. Ademais, sentirme galego tampouco me axuda a ter un sexto sentido para as cousas sobrenaturais. Definitivamente Yolanda Castaño. A veces é horrible saber demasiado. Efectivamente. Vogal. Consonante. Bueno. Un saúdo para Ben Yolanda Castaño por ese premio de poesía, por certo. Medicina de ervas outra vez, veña. A porta está atascada. Intentei tirar, pero non se move. Hai que chamalo cerraxeiro. Este plano, por qué? Por que este plano? Que me queres transmitir? Hai que ir por aquí, non? Moi ben. 18 niños e baixando as escaleras. Por certo, confirmado, aparte porque xusto ca movida esta que tuvo Ramón Méndez co Xo Castan, sacou un artículo, creo que era en Vandal ou Meristation. E confirmado que hai localización distinta para Europa, de que Miku ten 15 na versión japonesa e 18 na inglesa. Non sei se realmente o diseño de personaxe é distinto. Ostra, que está a correr. Onde vai? Non lle saquei. Non acertei, pero... Un pouco Nena Medeiros de acabado de la foto. Que fago? Vale. É que esta ten unha coreografía un pouco máis complicada. Claro, non me acertou igual de fácil. Non é a cousa. Onde vai? Fai como un pa baixo para arriba, non? Agora, vai para arriba. Man arriba. Agora podo atravesar, non me faz nada. Get back! Moi ben, gusta John Lennon. Get back to where your words belong. Vai. Faz. Que faz? Vas a atacar agora? Non me deu. Mira. Bonita killer foto. Adeus. O único que non me desconecta un poquinho é que mentre ainda estás aparecendo está como a base esa de fondo en repetido. Esa foto, esa base de fantasma agora que queda un pouco así. Mira aquí estas marcas que hai por aquí. Hai un trociño de papel na grieta, creo que podo chegalo. Recorte de prensa, moi ben. Esta voz de TVG calera, voz de TVG. Esta. Na noite do día 3, a policía foi informada de que 4 nenos non volveron aos seus fogares despois das 21 horas. Ninguén di 21 horas. Nas aldeas veciñas existe unha antiga superstición sobre os nenos secuestrados por fantasmas e algúns alguna xente da vila sospeita que iso foi precisamente o que sucedeu aos 4 nenos. Moi ben. Pues todo perfecto. E por fin na descripción do Twitch puxen o do Patreon, que antes non estaba. Estamos facendo cousas hoxe. Máis cousiñas que temos esta semana para acabar xa de facer un momento promo. Xoves e venres, dous programas máis. Un vai ser do Returnal, seguramente, de Play 5. E outros estamos aí a ver, estamos chegando aí a alguna colaboración máis que estamos pendentes, pero aí iremos pechando. E
Tamén o venres subiremos pola noite xa para que non se piense co podcast ás 8 da tarde un recopilatorio con edición dos momentos máis frustrantes dos Sonic Superstars, aí condensados en 10-15 minutiños. Pues todo bonito, todo magro de ver. A ver, pista aquí. Vale, líbrame, cando, foco para aquí, líbrame vibrando. Vale, igual de otro lado da parede, seguramente. Aí. E tamén na canal de Xando Recuncho que estaredes este directo, sen que non o estades vendo xa ali en breves, e tamén subiremos unha partida completa ao Restart de Mega Drive. Eso creo que é o menos. Ritual de estrangulamiento. Imos poñer voz de ritual de estrangulamiento. De fantasma, voz de fantasma agora, pois sí. Ritual de estrangulamiento. O 13º día do 12º mes, unha donicela, non é unha donicela, pero vou dicir donicela, a illada do mundo exterior durante 3669 longos días, eran largos e longos. Deberían ser sacrificada para poder dar poder a Soga. Non confundir con Ahsoka, que eso é de Star Wars. Perdón, isto xa non era voz de fantasma, era voz de... moi ben, aquí hai. Mira, isto que vos dicía das sombras. Este tipo de cousa que as sombras, moi ben, moi bonito. Aí vai, muller facendo vago. Esta nena intenta dicir algo importante. Debe ser a nena que me sinalou antes a cousa. Ben. Hai unha caixa para unha lápida. Quedan restos de osos en roscirios. Serán do propietario? Aquí vai unha erva medicina. Home, líneas do caderno vermello. Este principio era de Yolanda Castaño, non? Veña. 11 de setembro, 6:30 da tarde. Volvín ver a muller do kimono blanco. Que riquiña blanca. Intenta dicirme algo. Sabe que teño un sentido especial para estas cousas. Chámase Kirie. Entón, debe ser Kirie, non? Se chama Kirie. Se chama Kirie, será Kirie, non? Non debería chegarme máis. Non quero chegarme máis. Teño medo. Moi ben. Pois isto guardado. Por que vibras? Vale, aquí hai algo para unha foto. Aí está a porta, vale. Ah, pon aí pechadura. Vale. Vese outra lámpara. Non sei que botiva. Unha botiva. Cando se saiu a palabra. Aí, durante a perna. Votivo, non tengo nin idea. Non sei, alguén sabe que é votivo, pero en galego ben pronunciado que sería igual. Nunca saberá algo ali. Hai algo brillante. Unha pedra espiritual, moi ben. Vale, entón, ese sitio que aparecía na foto estaba debaixo dunhas escaleiras. Por aquí. Punto para guardar. Pues vamos a guardar a partida, grabamos en guardar. Lembramos que hai cos cunchos temos aí un bote mensual para poder votar o xogo que xoguemos cando se encha. Así no momento que se encha, que entre o cuncho 30.000, abrimos votación que a xente este no chat. Bueno, igual é máis xusto, non sei se por redes sociais dá un par de días, pero en fin, por lo menos que a xente do chat para decir que xogos apetecen. Dentro aí, veamos os que son posibles, que igual non se pode xogar todo. E de aí votamos, e tamén será un dos seguintes que se faga directo cando encaixe ben. Moi ben, xa agardei 4 veces seguramente. Molesta un poquinho que o círculo non sexa o botón para volver, pero en fin. Hai algo no chan. Oh! Este xogo non se podía recoñecer. Este sitio novo. Non sei, encántame que fixeron aquí cada decoración. Pergamino antigo sobre o chan desnudo. As 5 pedras, voz de fantasma. Moi ben, perfecto.
Pois non sei que fixen con el, pero non o atopo aí. 5 pedras, aquí. Das grazas pola protección dos 5 deuses. Coloca a pedra que representa os 5 espellos no lugar correcto. E por que unha pedra para 5? Non sei, mellor 5 pedras para representar cada un espello. Porque isto senón tamén podría valer para representar 2 espellos, 3 espellos, 327 espellos. Varios trozos de papel no chan. Parecen parte dun caderno negro. Este non sei que voz leva. Vou non poñer eu. Encontramos o corpo do gata. Cortaronlle cabezas, mans os pés. Igual non é a mellor voz para este... Está decapitado. Igual que as extrañas mortes que se produxeron aquí fai tempo. Había unha foto do gata xunto a él. Nesta víase unha especie de sogas no seu pescozo, brazos e pernas. Pregúntome se ten algo que ver cas donicelas do santuario da soga, cas lendas de aquí. Rapazas as que lle ataban as cordas ao pescozo, brazos e pernas. Home, vexo un patrón. 13 de setembro, 12:10 da tarde. Tomoe compórtase de forma extraña. Leva toda a mañá murmurando cousas raras. Algo dunhas sogas e de espellos. Non podo culpala por desmoronarse, sobre todo despois de ver o que lle sucedeu ao gata. O gata é o editor, este que sacamos fotos. Entendo que Tomoe é Yolanda Castaño. Efectivamente, miau, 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 miau. Menos mal que rescatei o chat para que apareces aí. Se non estou sin atender nada. Vale, e aquí non hai nada máis, non? Porque a porta esta entendo que ata que non atope a pedra que simboliza efectivamente un puzzle. Moi ben. Emblema da familia Himuro. É o que vai abrir esa pedra. Moi ben. Entón, eu acabo de escoitar unha voz pola esquerda que dixo... Joe. Tamén teño o brazo aí, a liña un poquinho en pelo agora mesmo. Vale, entón hai que ir a escaleiras, que hai un caixón de baixo para abrir a porta esta aquí da dereita. E diste, non sei mellor usar un mapa. Eso é da porta. Eso é da porta que está aí ao outro lado. Non é nada raro. Xa fixen antes cosas de Galicia Noticias tamén. Vale. Sí, necesito un momento pausa. Mapa, vale. Mapa e veño de estar por aquí. Carto do ruido. Entón, se pon aquí dentro, que aquí hai unha pasarela. Entón aquí a esquerda e aquí a escaleira. Creo que vai ser aquí. A pasarela. Ofrenda que se fai a Deus ou a Virxe. Vale. Bien. Lámpara de facer ofrenda a os pés. Veciña JPV. Acá non as New Steve. Hai botóns con caracteres. Este dispositivo debe abrir a porta. Hai algo grabado, pero está arrancado. Só unha parte. Non podes distinguir as palabras ritual shinto, ritual de estrangulamiento, en vez de esto, esperar o día de. Entre as palabras. Espérate, pero espérate. No. Esto porque está números equivocados. Espérate que te hemos liado aquí. Esto no debería estar así o sí. Vale, imos pensar. Cantas cosas hai? 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu xuraría que isto era con números romanos na versión que xoguei eu. Ainda así, vou ver se o meu cerebro de streamer é quen de abrilo. Pasa e flipades. Vou facer outro intento de cerebro de streamer e despois explico o que estou intentando facer. No.
Eu isto xuraría que isto era distinto e igual aquí nos moveuse algo ou falta algo. Porque, a ver, que estaba intentando facer? Seguimos aquí aos textos, apuntes, 5 pedras. Perdón, saír. Ritual de estrangulamento. O día 13 do mes 12 ya da 3669. Non está marcando o que quería marcar. Eu estaba marcando o 3369. Se pode ter memoria empatado. 3669. Pode ser iso. Entón, eu estou contando como que arriba o 1. Podría ser o 0. Non sei. Imos para como que arriba o 1. Entón, 3 6 6 9. Para como que o 1 comeza aquí. 3 6 6 9. Non se pode nada. 12 13 igual. Pero que isto, eu creo que isto era de outra maneira. Vou facer aquí un poquinho rampa de streamer. Se alguén ten alguna solución que sexa distinta. Aquí está. Non, técnicamente é así. Técnicamente é así. Entón, espérate. O sea, estou vendo, está mirando. Quero dicir que é así, quero dicir que é con estos caracteres, non inventei nada. Os outros números eran 13, 12. Entón, 13 sería así. No de nada. A ver se une aquí arriba. No. Otra opción sería, pero 13 non, 13, o sea, 13 como hora sería pero non son 13 porque son 10. O sea, isto son 10, o sea, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9. E o outro era, pois era o 13 ou 12 ou 12 ou 13. Claro, 12 ou 13. Porque igual é que son os meses antes ou os días despois. Se empeza aquí, 12 13. Non me sucede nada. Abandono a área. E temos algo máis para ir. E que eu creo que vai ser de iso. Espérate, temos un reloxo aí. Ese reloxo de aí ten uns símbolos. Se son os mesmos que aparecen no tal, xa saca os números que son. Entón, espérate. Joder, tiña aquí ao lado a solución. 13, a ver. O 3 se sexa o de 3, 6, 6, 9 ou un 3, un 2 ou un 2, un 3 levan 3, co cal, se hai un símbolo parecido a ese que acaba de pasar ao reloxo, son como dúas caixiñas, unha con un rollo para arriba e outra para baixo. Eso debería ser o 3. A partir de aí podemos sacar conclusións. A ver se isto vai ben. Non vexo ningún rabicho. Está mirando dos caracteres. É que dame a impresión de que eran números romanos na esta, O sea, non... Estou vendo que aparte non é a mesma porta ni tal. Bueno, se non investigo un pouco máis, vou mandar aquí un 2, un 3. Non me coincide o 3 do reloxo co que é. E outro é 3, 6, 6, 9.
Pero tampouco 6 9. Imos ver aquí o texto outra vez, porque aparte están marcados os textos, están marcados en vermello. Entón, ritual de día 13 do mes 12. Esto, segundo onde sexas, en inglés sería primeiro 13-12. Non, é 13-12-05. Ou en inglés é ao revés. Xa non me lo cuento. E senón 3-6-6-9. Vale. Ritual 13-12. O ritual. Vale, aquí había unhas palabras que decía isto. Algo grabado. Ritual de estrangulamiento. Esperar o día de 13 do 12. Pues non sei. Eu máis que 13-12, eu creo que hai que marcar. Vou probar desde aquí, todo arriba. Non se de nada. Vou poñer 12-13. Pero isto xa probei. Eu diría que isto xa probei. Alguén ten unha idea? Se non dou un paseo máis. Digo que o 13-12. Que hai cosas do medio como... Non, eu isto vou dar unha voltiña. A ver, como vou por aquí. Teño unha porta aí que podo ir, non sei. Non sei por aí. Todo isto, igual levo aquí 10 minutos, canto levo? Pensei que eran unhas pernas que había arriba. Yolanda Castaño. 10 de setembro, 8 da tarde. Vin claramente a imaxe dunha muller diante do espello que hai xunto á entrada. Tiña o pelo largo e un kimono blanco. Levaba sogas atadas nos brazos e pernas e arrastrábaos a camiñar. Pareceme ter escoitado a Koji falar de algo parecido. Esta mansión producime unha sección moi negativa. Moi ben. Nada máis. Todo perfecto. Non é nada máis. O sea, xa toda esta sala, coñecida tamén como sala... non. Gran vestíbulo. Ah, vale, que hai corredoiras. Hai corredoiras. Isto ten moi boa pinta. Seguro que en todas vai pasar nada. Tranquilidade absoluta. Non hai nada. Non hai nada. É que sei que vai pasar algo. É que... Oh, sorpresa. Ui. Ese plano non ten moito. Oh, unha medicina de ervas. Oh, película, moi ben. E imos abrir este que seguro que non pasa nada. Xa hai sombras, hai... Mira, de sombras, o de sombras, hai unha chan. Hai madera... Madera clavada na... Nada, que vai ir por aquí. Hai un fondo, pero aquí tamén hai. Notas de investigación. O misterio da Vanicela non sei que. Entre os escasos documentos atopados sobre o ritual, menciónase en numerosas ocasións a Donicela do Santuario da Soga. Os seus brazos, pernas e pescozo están atados por 5 cordas. Non obstante, en ningún documento, indícase o papel que desempeña no ritual facer isto. Unha teoría é que ela é un chivo, dice chivo, é un cabrito, que é? Vamos a falar ben. Hoxe aprendemos, de paso, aprendemos. É unha un pandote, unha vítima expiatoria. Tamén chivo expiatorio, vale.
É un pandote, gusta un pandote. É un pandote. Cóstame realmente creer que se practicase un ritual tan cruel. Meto isto para aquí. Corro para aquí para que non teña que pesar moito. Hai unha porta aí. Hai algo atado ao pomo, non se move. Parece que son uns pelos, moi ben. Hai outra espesa. Auga sagrada, moi ben. Eu creo que eso era para darche todavía. Non se move o pomo, moi ben. O pomodoro. Este plano que non se ve ao fondo e che aparece algo por o fondo. Que isto vai invertido. Que vai o control super invertido. Sería bo tomar aquí ganas de ver un mapa, ¿no? Cierto. Sí. Un pouco anticlimático do menú para curarse, pero é pouco era o que había. Por aquí. Este modo disparo corazón. ¿Qué dis? Show. Capturar. Caza fantasmas. Cando hai algo mal na túa mansión xaponesa, a quen vas chamar? Caza recuncho. En fin, resumindo, eu viña de aí arriba, non? Eu viña de aí arriba, efectivamente. Teña que atopar a maneira de a ver, escaleiras, aquí hai unhas escaleiras. Debaixo destas escaleiras corre. A que non podes correr a mitad da animación de subir. Espera. Por aquí non vai ser. Pero hai un plano por fora moi bonito que sube. Isto está pechado, vale. Entón, na mansión, na chisma da chimenea, na chimenea, non perdamos o foco das cousas que hai que facer. Por aquí podemos ir, é por aquí. Hasta un armario. Aí quedou. Un armario, aí quedou. Entón, por aquí estou. Onde estou? Perdíme. A ver, quero ir a chimenea. Isto é no piso de arriba. Entón, por aquí. Pero un momento que me perde xa me da igual todo. Había un sitio para guardar que non vin antes. Oh, moi ben. Ostra. E que cos cascos coito susurros. Unha cinta de boneca, moi ben. Investigación 1, veña. Dalle aí. Non. Ah, sí, as cintas son aquí. Cinta vermella, imos solo. Isto é da tipa. September 10th, 10:20 a.m. 10 de setembro, 10:20. We discovered some disturbing photos in Descubrimos a unhas chest of fotos drawers. inquietantes na cómoda. Could these be the Tan cómodo non folklorist's sería, children mentioned in Serán os Koji's note? fillos do folclorista que se citan nas anotacións de Koji. The photo is quite old A and foto é shows bastante some antiga kids e playing tag. vese nela a uns nenos xogando a Atrapa o Demo. In the corner of the photo, there's a faint image of a Nunha young esquina girl hai unha imaxe in a borrosa white dunha nena cun kimono. kimono blanco, un riquiño blanco. Her finger is pointed this way, and her O seu eyes dedo look sinala as if she's para aquí. making some No vexo, silent na caseta. accusation. E a súa mirada parece que acusa a alguén en silencio. Moi ben. Moi ben pensado o de dicir aquí. Moi ben. máis cousas. Isto outra vez 20 de agosto, ao parecer o folclorista chamado Ryozo Munakata estaba estudiando os distintos rituais que se celebraban na mansión Imuro. Ou sexa, que hai xente que ven aquí a estudiar, pero ningunha volve, moi ben. Igual hai un momento que para iso. Supónse que deixou un libro de investigación, pero non o topo. Non sei se haberá algún exemplar na biblioteca. Sigo sen atopar o libro. 10 días despois. Sigo sen atopar o libro. Pedirei a Koji Ogata, miau miau, ao departamento de edición que o busque, aínda que dubido que poda atoparlo.
porque es unha persoa que dubida da xente que non atapa cousas. Esta pertiña pequeniña. Vale, está pechado con cravos. Aquí colgo un bello kimono. A humedade deixou a cómoda moi incómoda. Vale, entón Alguén chegou a alguna conclusión? Chegou a alguna conclusión de como se pasou da porta aquela? Ou seguimos igual? A ver, mapa. Temos que dar voltas a máis. Técnicamente, vale, na que está a dereita de aquí. Esta. Se alguén atopa algunha conclusión de como se abre aquela porta do puzzle, pois sempre benvido. Creo que aquí debaixo esta escalera de aquí era a foto esta para abrir a porta aquela maldita. Pois non é. Non é, porque eu pensei que aquí abaixo había como un caixón, pero eu creo que ten todo sentido que a porta da foto sexa a que está no sitio ese que non deu aberto, porque non abren os números. Entón, se algunha persoa amable fose quen de dicirme como se abre aquela, porque eu creo que ali é onde hai que ir, Odio cando pasa isto nos de Halloween, que sempre nos pasa que ao final bueno, Halloween tamén o que quedas chamar, eu chamo de medo porque ao final eu xa non sei nin que celebrar isto. Pero en fin, quero dicir que escoitei un ruido por aí. É con vistas. Ten moitos detalliños así que está chulo. A ver, isto non pasa nada, non me da susto, pero sabes, ambiente, en plan, aquí había alguén. E agora xa non hai ninguén. Ou aquí, teria que haber. Estaba aquí, técnicamente. Pues interior, unha biblioteca. Moi ben, que non se pode ir. Isto de aquí. Vale, sí. Estou indo para o puzzle outra vez. Técnicamente o puzzle está baixo da ponte estranguera. A ver, 13, 12. Día 13, mes 12, pero non pode ser mes 13. Vou ver por aquí se ve alguna cousiña. Pois non. Ten que ser 13, 12, porque aparte pon ritual de eso, de estrangulamento, como se diga. En este. Botóns con caracteres, dispositivo de abrir a porta. Algo grabado, arrancado. Pero despois teño palabras, ritual xinto, ritual de estrangulamiento. Esperar o día de... Entre as palabras arrancadas. Ritual de estrangulamento, os números son o día 13, mes 12. Eso, cada unha cousa ten que ser un díxito. Pero que non hai ningún igual. Eso fixámoslo antes. Por exemplo, o 3, que é un número que seguro que necesitamos, que eu estou vendo aí os números e non se me parece ningún. Mais alá de que o 0 non está nese reloxo, por exemplo. Por exemplo, poñemos o 1 sería como unha especie de torre, cousa así, un pouco tal, cunha liña así, que non vexo ninguna cousa. Por exemplo, soubese a 6 ou o 5, eu creo que os números deben ser distintos, o sea, o significado de números de ordeas e demais deben ser distintos. Pero ainda así provei 12-13 tamén. E que provei 12-13 e 13-12, e empezando o 0 arriba ou o 1 arriba. E claro, provei no sentido das sinais horarias. Irá ao revés. Técnicamente non, aparte, o sea, técnicamente non. Pon aí que son as 11 pm e o reloxo marca aí. O reloxo marca a miña hora de verdade? Non, non marca a hora de verdade. Empezan en 0, pero se empezan en 0, volvemos.
ningún símbolo recoñecible. A ver, dámoslle 3 minutos máis, que senón pancamos aquí. E que pasa esta fase? O sea, se fose 13, se marcar esta, e logo 12. Aquí, pum. Isto xa o fixen, non sei cantas veces vou facer, xa por que xa des a miña solvencia marcando cousas. Non sucede nada. 12, 13. Por se iso nos vai o día antes. 12, 13. Isto, co cero arriba, que é o que di por aí JPV. Non sucede nada. Se empezase un aquí, estamos na mesma. 1, 3, 1, 2. Non pasa nada. Vale. 1, 3, 1, 2. Que len de dereita para esquerda. Joder. No, ten delito, porque aquí os únicos libros que teño aquí son o manga de Bobobo, que leese de dereita para esquerda, moi ben. A mí teño máis libros, por positivo. Pero estos que tiene esta estantería aquí atrás. Arrediola. Bueno. Vale, podemos ahora intentar saber onde está sinalando. Eu creo que para ali. Tío, como estou en modo espello, tengo que pasarlo. E agora sí, aquí sinto unha poderosa presencia que ven do fondo da sala. Ah, porque é ali. Espera, iso de aí algo. Seductora, que? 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 A gran forza fantasmal desapareceu. Eu creo que non o complican. Eu creo que directamente aquí non houbo ese traballo que a veces pasa. Isto, por exemplo, Ramón Méndez te ha comentado, de adaptar cabezas que seguramente pois pasa. Nightbot está dicindo cousas raras, pero bueno, estamos dicindo que lembredes que o Patreon é patreon.com/recunchorio. Medicina de errores. Claro, eu creo que este é un caso de puzzle que non se pudo adaptar. Casos nos que sí. Por exemplo, sei que, por exemplo, o Deep Fear, un dos últimos xogos de Saturn, creo que o último saiu en Europa. A versión PAL e a estadounidense costa uns 300 euros, pode andar. A xaponesa está bastante baixa de prezo. Por qué? Porque hai puzzles en xaponés que non se, que os sabes xaponés non os resolves. Entón, por iso se necesita. Mas sabe logo de que o argumento e demais ás veces costa en inglés en a versión xaponesa tamén. O sea, podrías seguir. Pero polo cabezas que hai, pois hai que xogar esa versión. Iso sí que te xaponés. Entón, nada, ahora está a porta aberta porque saquei a foto seductora. Tragué de pérdida de tempo aquí, perdoade, por nada, o sea. Aparte, a min, cando me dá de veña, vou intentar unha cosa sen comentala, sabes? Pues, pero é aquí. Sí, é aquí. Ui. Vaya cirio teño aquí montado. Basta. Xa está a porta aberta, moi ben. Veña, avanzamos. Avanti. Bueno, se volve a aparecer un puzzle desos, por lo menos xa sabemos. Porque o 336... No, 3669. Adeus, talismán. Desapareceu a forza que mantiña pechada a porta. Eu creo que isto é un bug de emulador. O de que aparece aí xa. Había sangue no chan. Hai sangue no chan. Hai unha cousa aí, unha perturbación na forza. Na porta, concretamente. Na foto vese outro lugar. Iso parece un muiño, non? O pasa que en PlayStation 2 non tiña un modelado super fino, entón é así como máis pronar. Bueno, os muiños igual tampouco son puramente redondos, pero é como un muiño, vale. Pero de momento non echamos a sitio, pero tenemos unhas gotas de sangue.
Líneas de cuaderno negro. Este puxenlle voz moi ridícula. 13 de setembro, 3 da tarde. Tomou empeora por momentos. Non deixa de temblar. Eu creo que este é o escritor. Non deixa de temblar e seguir murmurando as mismas palabras unha e outra vez. Non sei se o que lle pasa é algo sobrenatural ou non. En calquera caso, o mellor é que nos que disquemos daqui canto antes. Toma, non se atópase moi mal. Non pode nin moverse. Supoño que terei que buscar eu só a forma de sair daqui. Moi ben, escritor. Incluso se esperamos a que veñen a axudarnos, dudo que ninguén veña a buscarnos. Moi ben. Outra porta. Aquí. Non gastan en chaves, Vale, unhas bonecas moi bonitas, nun estante, que tampouco estivemos de momento. Imos seguir aquí a sangue, que entendo vai por aquí abaixo. Polo río abaixo vai unha sangue de pen. Wow. Observa o potencial da PlayStation 2, esas sombras dinámicas. No, eu queria pillar de baixo. Por que podes ir? Porque están dentro. É unha cousa que non teño, non? Hai que meter aí un pedrolo. Emblema Himuro que non teño, veña. Miku, podes... Gracias. Podes pillar esa cousa que hai no chan. Outra cinta, veña, imos coitar a cinta. Pasa que isto é un fallo, porque é unha cinta, pero teño que poñer voz de Joanda Castaño. Non podo facer dúas cousas, sabes? Seguro que nos poderes de streamer poderán facer alguna negociación. Veña. September 11th, 11 de septiembre, 8:16 p.m. 16 pasada mediodía. We looked all over the Buscamos mansion. por toda la mansión, We pero still seguimos couldn't sin find atrapar a Koji. Koji. While true that Ainda this que é mansion certo is que esta huge, mansión é enorme, I'm a certain verdade we é would que have found a way saberíamos out. vela en Couldn't we have already idealista.com. left? Digo, He's been atopar, saying digamos, something esta. about Desde que more fixemos as rooms fotos, since we once took non some para de photos falar de yesterday. máis horas ou algo así. Inquietante, Carmen. Imos seguir con todo isto. Vale. Pero aí non podemos entrar porque nos falta cousa. Hai máis por aquí. Vai ser por aquí pa... Ui, joder. Sálvame. Señor Takameme. Non lembro gran parte de... Ui. O favorito de... Ah, aquí está o muiño. Ten ideas e imaxes máis chulas, o sea, dentro do macabro. Ayúdame. A ver. A miña dobraxe está caso nivel, Hai unha cinta aos meus pés. Pon investigación 3. Bon a escoitar antes de que aparece unha fantasma, que seguramente é o que vai facer agora, seguramente. September 12th, 12 de 9 setembro, a.m. 9 da mañá. I found Koji. Atopei a Koji. His death was Seu just like corpo the one in the parecía mountain village. o que atoparon na aldea nas His montañas. head and limbs Non were tiña severed. cabeza nin extremidades. I can't believe what's Non podo happening. creer o que está a suceder.
O sea, se ha portado Ghostwire Tokyo, pero non sei se debe inspirar. Ao final tamén é un lugar común de terror xaponés, tamén. Pasa que para min é o primeiro a nivel videoxogo e despois tiñamos o de credes que aquí hai algo, seductor outra vez, muller arrastrada. E agora con isto abrimos a porta que estaba aberta. Era na sala anterior, non? Sí. Así que por min investigamos un poquinho máis nesta homenaxe a Silent Hill. Pasa que non hai nin Silent. Vale. ¿Dónde? Ahí está perfecto. Ahí. Lámpara de xardín da foto está encendida. Que me coloca a foto no arquivo. Que me queres dicir con iso? Espello de pedra. Vale, están os poderes. Imagino que vou fazer cosas máis. Que pongo aquí. Non poder máis para. Por qué? Porque senón hai que deseñar isto. A ver. Farola do xardín non está prendida. Moi ben. A luz prendida. Tema de MJ Pérez. Xa en Spotify. Aí sí. Volvo para a porta que sei que abrín. E logo xa me verei da luz esa que pasa. Por suposto, a medida que vou avanzando aparecer alguna fantasma. Non debo asustarme, porque vai aparecer unha fantasma seguramente. Vou facer unha cousa que non mirei. Esta árbore que tal? Moi ben, moi bonita. Dios, times. Mira, ali hai unha cousiña que brilla. Por ela. Ten moi Slenderman. Por certo, Slenderman, que íbamos a comentar no podcast outro día, olvidouse nos arriba. Vale. Slenderman. Xogo interesante. Creo que era a porta de aquí, a primeira que vai aquí, porque a outra era das bonecas. Si de feito xa non tengo o peche maléfico este. Non sei se alguén me viu a peli de Slenderman, pero dixéronme que... O que teño lido por aí. Siga que está ben, polo visto. Espérate que a ver se entra en plano. Agora, aí está. Muller dando voltas, moi ben. E as bonecas están aquí. Ui, ese burato no chan. A porta pechando só, xa me da igual. A ver. Por partes. Kiri. Bonequiña. Unha boneca de cabelo largo e kimono branco. Está atada con cordas sagradas e idolatrada. Moi ben. E aquí que cabeza estás mirando para algo, non mico. Que hai aquí? Trozos de papel no estante, pero forman parte dun cuaderno vermello. Vamos aló. 12 de setembro, 1:45 da tarde. O meu sexto sentido dime que aquí hai nenos xogando. Non consigo velos, pero non fan máis que chamarme. Xogan a trapo demo ou tal vez as agachadas. Pode que sexan os nenos daquela foto. 12 de setembro, 4:30 da tarde. Naquela sala había cabezas humanas a montóns. Cortounos o patriarca da familia Himuro. Todas intentaban dicirme algo. Nunca tiven que vir aquí. Deberían ter confiado no meu sexto sentido. Rademark. Vai. Como chamaba do sexto sentido? Chámele a Malandindo. Era o que poña no texto. Digo, pues estaba nun idioma que non coñecides. Era eso o que poña. Aquí hai unha destas que... Aí está. Neno espectador. Está ali. Moi ben. Veuse o da porta. A ver, como mecánica. Non, nenos fantasma non. Este vidro. No carga. Está bien. Me puedo mover.
está? Está flutuando aí. Non cargo nada, non teño sitio. Justo pillei cando se puxo en amarelo. Onde vai? Non. ¿Dónde? Está, por aquí. A ver, oído, axúdame. Aí está. Que eres? Que eres? Xa está, xa te carguei. Ese pixel gordo, que medo. Lévame, non sei que dicía aí. Lévame. Vai, xa abren a porta, non? Sí. Uy. Ah, por eso ten a cabeza esta así. Porque caeu, a que este se me tocou antes. Ostras. Vale, esta é que xa na portada da versión usa. Vai faltar ben o xogo. Nada, dando vos datos agora en momentos super apropiados. Ataca. No, matoume. Ah, non teño un salvador. Ah, vale. Unha das pedras que teño. No, pero, soltame, Soltame. Esta non é a... A Yolanda Castaño. Que vas? Hasta acá. Cacheite. Buah, que morte boa. Que si, se está morto. Xa me entendes. Caza fantasmas, piribiri, piri. Teme, xaman non. Vin outro día bueno, a peli dos cazafantasmas que houve esta Afterlife tal nova. Deixémoslo aí. Adeus o talismán. Desapareceu a forza que mantiña pechada a porta. Oh, Tomoe. O novelista. Hola, que tal, novelista? Tan lista non serás novelista. Ah, entón con ela xa despachamos, non? Chisqueiro, dentro queda un poquinho de aceite. Detrás está grabado Yota Takamine. Hai varios trozos de papel no chan. Por esa parte un caderno. Ui, puse un chavo ridículo. 14 de setembro, 10 da mañá. A muller que tomou e chamou Kiri é xusto igual que as descripcións da Donicela. Vou ver como se di realmente esta palabra, porque estou aquí inventando Donicela. Donicela é un animal, non? Esto... Doncela, eso. Tampouco iba tan mal. Doncela do santuario da soga das lendas. Tamén hai un gran parecido entre a forma na que morreron Tomoe e o gata, ou cas mortes que se describe na tradición popular. Entón esa muller é a doncela do santuario da soga, non? Kiri. Outra vez. Kiri, soga, doncela do santuario. Parece que está xogando o tabú. Ah, non. Ainda sigue aquí. Chao. Esta habitación soname, sabe? Líneas do carro en medio. O espello está rompendo, man. Un espello roto. Xente no chan, por toda a mansión. Tanta xente, toda esa xente. De que fuxen? Al final, con esas miradas de desesperación nos seus... nas súas facianas. Algo ven por aquí, desde o máis profundo da mansión. Un frío. É a cousa máis fría que sentín xa máis. Mais nunca limpo. E xa non sei se é un soño ou a realidade. Coloco un trozo de papel nos... Carros do marqueo. O sea que ten pinta que por aquí todo vai ser moi tranquilo. ¡Corramos! Moi ben. Está vibrando isto a veces. Sí. E agora veñen da agua tamén. Está
Ostras, non lembraba eu así. Bastantes tipos de aparicións. ¿Por qué? Esta sí que... Muy bien. Ostras, quitas vida de caray, Ahora sí que tengo que curarme, porque si no... ¿Cómo se equipa? ¿Cómo se equipa? ¿Cómo se equipa? Cámara, película cargada. Ah, que podo mellorar as cousas con puntos que teño aquí desde fai non sei canto. Moi ben. Vale, isto que cargue máis rápido, isto que cargue máis rápido. Moi ben, agora mira, velocidade ao tope, ahora de repente xa ao tope. Xa está, isto é a vida que quita, creo, pero bueno. Funcións extra. Ah, tamén la podes bloquear. Retroceder fantasmas, ralentizar, ver, para que se llamen, paralizalos. Vale. Especiais, non o sei. Vale, algo fixe. Moi ben. Dominando todas as áreas do xogo. Vale, teño. Vou disparar, non quero que tacheis. Isto un ataque top. Niña, no levanta cabeza. Escapa. Por otro lado. Fai falta tomar ervas. Rompo un pouco o de que para tomar as ervas te metes menú pausa. E agora tamén rompo un pouco que eu estou presionando todos os botóns que se me ocurren, porque non son quen. Stop. Un carro, moi ben. Claro, canto mellores fotos saque, se saco máis no modo naranja teño máis puntos para mellorala, é unha estrategia boa. Hai algo no chan donde estaba o fantasma, veña, cinta vermella, imos por ela rápido. Eu creo que non nos queda moito de capítulo, imos acabar o capítulo. Imos por iso. Aparte agora se sabemos contar en xaponés, o cale un avance bastante interesante. Vamos aí. Desde que vimos a esa nena tivemos moitas visións extrañas. All the ghosts in the mansion Os howl fantasmas da and scream mansión at me. gritan I don't think they'll ever let me out of Non this creo que me mansion. deixen sair nunca desta mansión. I don't even know how Non sei long I canto can tempo máis hold on me to my manterei, sanity. Corda. Anyway, De todos modos deixo I'm leaving esta this cinta tape. If por se alguén ever quere sacar en someone listens Spotify. to this, Se alguén a escoita, por favor, please tell me what has happened to me. contádeme o que sucedeu. Still, Todavía agardo I que hope isto it's sexa just a só dream. un soño. Con N. H o N. Moi ben. Como queréis que lle contemos? Facendo un podcast ou que? Ui, vibra. Hai unha... Otra vez. Hai unha neniña con kimono blanco que non deixe de suplicarme. Non consigo concentrarme. A súa voz resoa na miña cabeza sen cesar. Pero que quere que faga eu por ela? Xa nin sequera pode escapar desta mansión. Un rato. En 5 partes. O espello. Dillo o señor Takamine. Como acabar ca maldición? Pois... 3669. 3669, veña, ven. Ahora. 6. Que outro xogo, así outro xogo. 10 minutos ou máis 10 segundos. Niveis da vida.
Estos valores, sí. Estou vindo aquí a Xarrín. Xa están. Ui, un pozo. Ah, pero aquí podo guardar partida, entón entendo que non haberá problema. Imos ganar partida rápido. Que tal, como andades? Como imos por aquí? Como van os máquinas? O medio de todo. Na memory card dues. Venga. Quédanos que nos vai quedando. Faltanos, eso, xogo carta. Vexo que está 3630. Co cal, ben, a este ritmo, decías, está xa enchido. Nada, lembrarvos eso, que temos o... Por certo, vídeo modo versus, que de momento non sei se ve moita xente, non está tendo tantas reproduccións como outros vídeos. Comparamos o caso de 2 co Time Crisis. En 12 minutiños, xa non só comparalos, non falar dos xogos, que son dos grandes xogos os dous. E creo que nos quedou divertidiño. Eu creo que dos máis que máis nos divertimos, así que tedes por aí a canal de Gamer para sacarle fotos a este señor e ver con todos estos tamén. Pero creo que quedou bastante xeitoseño o vídeo, así que dentro dos últimos que temos recomendo. Socorro, axuda. Cinta azul, moi ben. E que aquí este xogo predeciu tantas cousas. Predeciu o de Galaxia, de editorial de todo isto. Predeciu os podcasts que se iban facer cada pouco. E que outro podcast. E aparte este señor pues me voz extraña. Vamos. Dalle. September 12th, 12 de 3:20 septiembre. p.m. I know this sounds crazy, but there's Sí, que something parece here unha tolemia, pero besides nesta us in mansión this hai algo mansion. máis aparte de nós. I've seen it O grupo myself. nós, refírese. Vino It cos was meus a ollos. woman in a white Meus ollos. kimono. Era unha muller cun kimono branco. Something is definitely happening here. Está claro que aquí tenemos perdón, estaba lendo o chat e xa me di conta. En fin, que hai máis xente e pensan que igual moi ben non vai a acabar a cousa. É que isto tampouco, o sea, está guai, pero podcast con máis ritmo, señor Takamine. O vídeo de Sonic mentras pintas miniaturas ti. Vídeo de Sonic, que vídeo de Sonic? Claro, é que ti es dos hard coffee cafeteros duros que ves os long plays. Está ben. Bonito plano ese, para arriba. Tell him what? Pero ainda sigues ti. Esta é outra. Soltame, por favor. Tengo que curarme xa. Estou queixándome das ervas e non mira. Non es nada intuitivo de controles. É xogo de 2001. Parece. Que es un salto ahí. Teño 8 carretes só. Pero. Estou nese punto de que... Bueno, acabo de agarrar a partida, pero cuidado non morrer. Porque... Aparte... Corre. La volta. Dá moita vida, Parece como un sprite aí en 2D saindo dela, que faz chulo. Pero cando atacas, que non o sei. Non se teño pillado o ponto. Vamos a facer unha cousa. Cámara. Non. Cámara. Película cargada. Esta. A tocha. E agora
llegó reservas ya con este señor. A chamar pola hierba. Efectivamente, sí. A min, pensar o sistema de botóns como vai. Mira, aí ahora ten caracteres amarelos. Ostras. Cambio para aquí. Ostras. Uy, que ahora o xogo. Claro, isto quita máis vida. Tanto de. Igual. Igual hai que xogarlo así, non hai que sacar ataque. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? ¡Ah! No, vas a hacer de cargar. Vas a hacer de cargar. Había Ruiz, no Resident. Sí, están misturando ahora cas amarelas que son novas, ¿no? 4. As tuixan as do veleno, sí. O espello. Moi ben. Eso pasa ás veces cando aparcas e alguén che bate. No espello. E logo... A ver, que hai aquí? Vou non resumir. 5 partes dun espello. Xeración Himuro. Protexían a rexión dun desastre maior. 5 espellos sagrados. Que vai investigar sobre isto. Isto é o escritor. 5 espellos. O verdadeiro espello. Que hai outro. O verdadeiro espello sagrado. E que tiña algo máis escrito sobre iso, pero como estaba escapando dunha fantasma xigante, pois tirono. Cree que os 5 espellos rompéronse no terremoto do outro día e servían para vixilar o verdadeiro espello sagrado. A porta do inferno, xa apareceu. Vamos para bingo. Porta do inferno. E os espellos estar rotos, pois eso é aviso de que se rompeu a porta do inferno. Moi ben. Esta é a porta do inferno. Non? Ollo, suavizado de texturas. Son texturas, vese que é magro, pero a min valme. Non lembro isto de que fose tan polo bosque. A ver aquí. Tamén debería cambiar ao tipo de pintura de fotos normais e cando se enfrontamentos ao carrete suave, digamos. Só teño 6. Eu creo que nos puntos de guardado podo recargar ese tipo de carrete. Teño que tener algo próximo. A ver, que pasa? A porta está pechada por algún motivo. Unha estatua de Buda máis e o espello sagrado quedará... Como quedarán? Vale, ese farol que aí xa vimos antes, moi ben. Moi ben. Entón hai que ir ata ali. Hai algo que se ofrece na oscuridade, moi ben. Espello de pedra. Película tipo 37. E por aquí non me deixa ir. Porque isto non é o Minecraft, que podes ir por onde querades, non? Vale. Eu casi diría agora poñerme en modo speedrun para pasar o capítulo. Quéreme soar que o final do capítulo é aquí. O que aquí hai un enfrontamento tocho. Non creo que vai ser tan fácil como ir para onde está o farol. Se atopo algunha fantasma, paso de todo, sigo pa diante. Este plan non me gusta. Paso de todo, sigo pa diante. Paso de todo, sigo pa diante. Paso de todo, meto tripa. No, meto cuchillo. Meto coitelo. Saco.
Porque ahora estamos supoñendo que eu sei chegar rapidamente ao sitio. Que eu creo que sí. Ese pozo está moi desaproveitado, pero imos deixar. Ten tapa. Está vibrando. Aquí algo vibrou. E que vos odio. Está vibrando algo. Aquí hai un obxeto aquí. Hola. Que queres? Nena gritando. Vale. Ah, pues vibra, mira. Ben, detalle ben. Cámara confusa un pouco. Alguén xogou algún dos seguintes de... O sea, o cuarto ou quinto? Por saber se manteñen o sistema de cámaras. ¡Ostras! Vou abrir. Shh, non me fagas dano. Vou abrir. Ti, como eres unha fantasma, tamén podes seguir detrás. Tocas zombies. Unha, dúas. Toca cámara normal, veña, cámara normal. ¿Ves por aí? Ya está. Só o segundo. Tengo curiosidade se o cuarto e o quinto fan o de poñer a cámara detrás do ombro. E agora teño imaxes de pensar que é detrás do ombro. Sí, na espalda. Non sei se... Aquí está me vibrando o mando. Algo. Si, o 3 tamén. O 3 xogámoslo fai 2 anos. Non sei se o temos guardado streaming. Se non, se o temos guardado, seguramente pa semana subamos a gameplays de recursos. Xa depois estamos con este, así que máis próximos. Pero, bueno, que non avanzamos gran cousa no xogo, porque ese é liosísimo, a historia para diante para atrás e demais. Moi conseguido na ambientación, porque ese foi o único xogo que tiñen que deixar de que me estaba facendo cacotas. Tamén xogando só na casa con cascos, persianas baixadas e demais, pero 25 minutos e dixen, que fago? O único semellante o Slenderman en algún momento contra. Vale, lembradme que era a miña misión. Tiña que ir. Vamos a ver o mapa rápido. Pasarela lámparas. Eu creo que era... É aquí. No, isto é patio. Teño que ir aquí. Vale. Estou indo por onde... No, estou indo por onde é, porque agora abro esta porta e por aquí acedo aquí e aquí. Correcto. Abro dos. Aí está. Sí, creo que son 5 ahora mesmo os que hai. O último creo que está en consolas actuais, porque xa se fixo versión para todas. Que pasa? Creo que ainda andábanos e tantos. Os 3 primeiros en PS2, con algún chego a Xbox. Estou misturando, que claro, outro día... No, estou misturando tamén este en Xbox seguro, con algunha mellora. Está misturando co GTA San Andreas, que tamén é de época próxima, que se saiu a PC, pero isto non. Como estivemos preparando, xusto hoxe foi o micropodcast de do GTA San Andreas, tamén me vai landar todas as veces. Que ando con moito dato, tengo que meter a cabeza. Aquí está. Foto, ¿no? Ok. O chisqueiro, vale, xa está. O 3 chamase de tormento. Despois o 4 e 5 xa non ten número. Moi ben, grabado negro. Vale, entón, este é un pedrolo, que hai 2 sitios onde expoñen pedrolos. Non sei se va o mismo pedrolo para todo. Chame yo grabado, non sei que. Tiño unha lámpada aquí que xa cambia de cor sola, entón. Hai que estar colgada, xa está. Que pasou? Dime. Onde están? Onde foron os nenos? Claro, estas historias vanse pechar noutro capítulo. Pensei que se abrir a porta aí atrás. Ui, isto vibra. Entón,
podemos xogar aquí a ver a raiola esta. Non hai aquí o... O sea, Pedrolo. Non está Pedrolo aquí. Aí va, sí. Non hai aquí. Pero a foto diso sacámola foi no... Ah, no santuario principal. Igual isto é do capítulo 2, porque aquí hai escenarios que volves pasar por eles. Cada capítulo é como unha mini historia de personaxes. Aquí estamos cos escritores estes e demais. Eso sí que o lembro. E entón agora temos que volver ao santuario grande, poñer o Pedrolo. Eu creo que xa está. Por mí xa estaría. Igual non. Funcionou moi ben a que caeu aí do teito, Eu xa non me asustou tanto, pero ten me asustado máis. Todo isto por aquí, nin subín por aí esas escaleiras, que creo que se pode subir. Xa pasei de todo. Non sei se o Forbidden Siren, ou como se diga, xa que non probou, porque se non xogo, que incluso creo que hai remaster e demais. Ui, hai sangue aí na auga. Igual xa había sempre, non? Ui. O cara está me vibrando, entón non me está dando ninguna tranquilidade. Vale. Aí arriba. Aí. Vale. Aí hai flutuacións. Pois non ayudaba. Dios mío. Controla analóxico dereito para mover. Pois última foto deste carrete. Tipo de película. Monxe na escuridade. E agora, moi importante, cambiar de película. Creo que ahora xusto na seguinte habitación podo ir á cámara esta principal, recargo aí. Porque isto xa rin, vale. Moi ben. Dame 30. Moi ben. Home. Bueno, me xente que vas a revelar e danche outro carrete de balde. Eso pasaba. Non lembro. Teño super borroso o de ir a revelar carretes e de ir compraros e máis. Imos ver. Aquí a cámara, en vez de facer un traveling, fai un pouco de zoom e dá un pouco de medo máis. Toca a película suave, pero... Pero ti, eso non me vou pa... Eso non me vou pa... Vale. Quero mover... Teño aquí unha barreira física que a ti non te importa porque eres unha fantasma. Non te rixes por... Que salvada. Que estaba comentando? Que non te rixes por las leyes físicas. Pues moi ben. Moi solvente aquí. Igual co resto parecía que de aquela maneira. Cousa chula que ten no xogo é esa sensación de indefensión. O sea, moito máis vulnerable estar con a cámara. Que ademais para botalos para atrás tes xusto que golpealos cando te están atacando a ti. O sea que tes esa forma de tes que forzar o risco máis para estar máis a salvo, ao fin e ao cabo. Que ás veces irse atirando con non sei cantas armas. En fin, veña, imos a abrir aquelo de ali, que agora creo que sí que por aí a pista. Este plano non me gusta nada. Vamos aí. Cando son as 11:43. Moi ben. A ver. Facer coincidir os grabados cos caracteres. Moi ben, e un que queda libre, entón. Vale, entón. Este vai pa aquí. Mallao. Entón, ahora este vai pa aquí. Agora
Este vai para aquí. E agora este vai para aquí. E meto o que falta, vale, o que me falta. Vale. Este puzzle é unha cousa que se pode entender. Vamos a unha pequena visual. Aí. Ah, no, pensei que era un burato. Fixeron aquí pisto. Hai unha cinta no pedestal. Ai, cinta dúas. Vai ter 4 ou 5 ou 6, tonlle que é un pouco. Carro está seguro unha especie de pedestal pequeno santuario. Home crucificado. Moi ben. Sí que é certo que por un momento pensé que iba a ser Ah, está abierto, va vida. Seguirá. Alfred Hitchcock presenta. Veña, cámara, podemos mirarla. Quita máis vida. Aí está. Eso tres movimentos, ¿vas a ir por mí? Estás máis cerca cada vez. Ten bastante vida. Diría que ten moita vida. Vale, que ten nada. Vamos a cambiar de película. Non sei como se quita de película. ¡Corre! A ver, este ten unha cousa, como ten o Resident 4, que a veces dis, non é todo o áxil que debería a personaxe, e tamén ten ese momento de frustración. Eu aquí teño dous problemas. Non é áxil a personaxe, e logo teño un problema de adaptación, de que hai unha serie de normas básicas xa en xogos de día de hoxe que non corresponden co de agora. Non digo que se peor ou mellor. É que agora non se corresponde. De todas formas, vida. Vale, isto é, se me acabo con vida teño un salvaconducto. E isto me recupero toda a vida, vale. Vamos a ver que teño para subir. Ahí estás. Carga. Vas agora. Cambio o Pokémon Snap, veña, vai. Pero, Esto. Mira, a ver. Isto é máis incómodo que entrarle a alguén por primeira vez. Agora vai ou non? Que pasou? Apagou a luz. Por o son. Cambiou. Aquí está. No, non che deixo facer iso que non me gustou nada. Pero co son, que chulo, ter que identificar. Sigue aí. Mudou. Xusto
Xusto cambiou uno. ¿Dónde vas? Aquí estás. Agardo a que me... Agora... Non preciso partir de todo e xa está. Ah, vale, só para ver que había unha foto Xinto. Que podo ver na porta Xinto? Onde está a porta Xinto? Non sei onde está a porta Xinto. Eu Xinto, pero non sei onde é a porta. Está xa. A última porta da estatua Buda está na porta Xinto. Aquí vi... Espérate, que acabo de ver aquí unha cousa. Aquí hai algo. Onde? Non vexo ninguna perturbación. Non é pa aquí, é mirando pa ali. Empeza a iluminarse. Aquí é super intenso. Véngase por aquí. Non vexo nada. Non vexo nada. Nin para arriba. Pois, bueno, xa pasar. Creo que é unha pista destas que é optativa, pero... Isto porta Xinto, non? Ah, agora está aquí, vale. Xa, líneas do caderno negro. Te punto de ir ao santuario de Mansión Himuro, onde está o verdadeiro espello sagrado. Ahora xa o verdadeiro espello, moi ben. Pase selar a porta do inferno. Xa topei carros estatuas de Buda, necesito encontrar parte do espello. Observar a Buda na base da gran porta para que as almas das desgraciadas doncelas podan acalmar os ceos. Se todo sae ben, ninguén terá que ler estas notas e poderás emplear no próximo libro. No epílogo darei as grazas a miña xoante compañeira Tomé Hirasaka. Se non fora polos documentos que me dixo ela, non podería completar a miña obra definitivamente. Se non regreso, dadelle un enterro decente. Pois a ti, 15 de setembro. Vale, e que? Con isto me contas? Algo máis? Ok, xa pillei todo. Aquí. Vale. Que pasa aquí? Aparece outra estatua na fila de estatuas de Buda. Vale, espérate. Vale, falta un no medio. A ver. E a que falta está na porta Xinto. Pois Xinto, pero non sei de que porta é. Será... A ver, ten pinta que debe ser... Porta Xinto son portas vermellas, así. Non sei se hai algún sitio máis que haxe ese tipo de portas. E seguramente, volvendo para atrás, aparecerá esa porta. A ver, aparecerá algún fantasma para dicirme... Acompáñenme. Vamos a aprovechar para cambiar carrete a película tipo suave e de paso mellorar o alcance. Aquí estoy mirando moito para isto. Ah, que xa levo o máximo, vale. Pois deixarme morrer unha vez non pasa nada. Igual estou tirando moito de erva. Un saúdo a que me fa gracia adaptarse. Porta Xinto. Vamos a refrescalo no mapa. Quero ir directamente ao sitio que é. Porta Xinto, aquí non está. Aquí, a miña teoría, aquí había varias portiñas, digamos que parecen exteriores. Se non, este é outro sitio. Carto de ruido. Aquí había un puzzle. Que con que tipo de cousas eran? Igual que a pedra que tiña antes, non sei. Bueno, aquí había un crevacabezas, podía ser interesante. Esta cheminea non sei moi ben. Esta porta non está aberta. Non está aberta. En fin, de primeiras vou intentar ir aquí. E se non, había unhas escaleras que non probei que son estas de aquí. Ah,
Por aquí non fun. Pois sabes? Ou si. Esta visita ao mapa foi bastante pouco esclarecedora. Si, pero Porta Xinto en sí non... A ver, seguramente van a aparecer fantasmas guiándome e demais. Quero dicir que... Deixarime levar. Hai dous sitios que hai crevacabezas que non resolvimos. Que pasa? Que creo que me faltan pezas para resolver os crevacabezas. De todas formas, aquí hai unhas escaleras que non probei nesta sala, que vou ver onde me levan. Ou na miña cabeza hai escaleiras, igual non hai tal escaleiras. Por aquí non se pode. Confirmamos, pero ten un... No, aquí non se pode. E aquí hai estas escaleiras que por aquí non subín. Por aquí non fun. Igual para algún sitio coñecido, pero por aquí non fun. De feito ali hai unha erva, seguramente. Pero xa que estou por aquí. Ah, que hai que subir máis. Ostras, pero... Que me deixei por aquí, Notas de investigación. A lenda dos espellos sagrados. Espellos 5 deuses. 5 espellos sagrados, guardados 5 santiarios da rexión. Proteger a aldea. Outro espello maior. Vale, este teríamos que ter atopado antes. Xa non son esta historia. Relación a familia. Espello sagrado, espello entero. Bueno. Isto máis ou menos coñecemos a historia. E logo xa como cosinas por aquí arriba. Porque esta zona se abriu, así que non estiven antes. Vale. Recorte de prensa. A nena que foi atopada 3 días despois da súa misteriosa desaparición foi adoptada. O señor Hinasaki, o amigo de Ryozoko Moncata, tamén desaparecido. Ese creo que era o folclorista que nos antes. Adoptaron a nena. Os padres da nena seguen desaparecidos incluso despois do seu retorno. Boa noite, faré un... Esto nada, en Gameplays no recuncho estará Andrés. A nena non recorda nada desde que desapareceu. Os outros nenas siguen en Panadeiro Descoñecido. Graciñas, para pasar de frente. Eu creo que moito non lle queda. Eu creo que agora isto ten que ser... Se que che custa cambiar de animación, animar. Pero por aí non foi. Ah, non se pode. Na miña cabeza. Me parece que os ambientes cambian moi forte de porta a porta. Eso podría ser un pouco máis orgánico. A ver, isto é unha porta xinto. É vermella, verdade? A porta xinto. No, pero aquí hai cousiña. Ah, ostra, hai cousiña. Hai cousiña. Ah, que non te matei. Mima. Parece un filtro de estos de TikTok así. Se pongo yo máis grande. Que convencido foi. Ah, esto non ten nada. Pinta que igual algo aquí sí agora. Pode ser. Sí, pero faltame iso. Con que interactúo. Está vibrando de todas maneras. O mando, o cal. Eso significa que hai algo por aquí que se me escapa. Estás mirando moito por aquí. Vale, hai cousa. ¿Eres unha pista ou eres un extra? Eres un extra. Muller dolorida. Agora non vibra nada. Imos probar, eu creo que aquí no patio fora, aquí onde está o mar, ou o lago, non sei que é xa. Bueno, imagino que o lago. Aquí creo que non hai porta. Porta xinto. Aquí non. Aquí xa está todo feito. Mirarei como ha rodado o muiño. Girarei
Entón, cal é o meu seguinte punto de ataque? Vou revisarse. E que hai un obxecto que non lembro se pillei algo cando entrei no templo, antes de que houvese a imaxe esa crucifixión, non se pillei algo máis. Algún tipo de obxecto. Teño cintas, pero non teño ningún espello de pedra, pero isto é unha cousa xenérica, o sea, non é ninguna peza para usar nun crevacabezas, que é iso que estaba aí intentando dilucidar. Estou volvendo. Sí, esta que está todo derruída. Vale. En teoría temos este outro crevacabezas. Non, por aquí nada. Porta Xinto. De que máis exteriores temos aquí? Porque era unha porta, o sea, un especie de arco, como un arco vermello. Vamos de novo o mapa. Isto é unha bodega, nada. Isto é un cuarto infantil. Atrio dos vimos aquí. E que os exteriores son a sala da pezarnada, o este patio, o camiño do bosque e o propio... E que os fora de aí non lembro ninguna outra área así tan aberta e demais, porque isto é a entrada, pasarela da soga, que tiñamos a porta esta que non abrimos, vale, pero eu creo que non máis. Deixaríame algo aquí, o sea, no santuario Narukami e demais, porque senón non entendo nada. Si que logo non fai falta topar un Buda para leválo ao templo. Por aquí agora xa subín, por fin. E aquí arriba, vale, vamos a subir por aquí arriba, se deixamos algo. Planta arriba. Falta isto por abrir, pero nada. Bodega a parte de arriba. Por aquí non hai nada que deixáramos, porque esta bodega está a pasarela, nada. Confuso ahora mesmo. Vamos a darle outra batida por aquí. Miña teoría é deixéme algo atrás na zona do templo, porque esa porta vermella. Vamos a ler o último texto por se hai algo aquí. Caderno negro. Creo que é a última. A 6. Vale, donde se topa a quinta estatua. Observo o Buda na casa da gran porta. Na base da gran porta. Que xunto á porta do templo grande, onde están os Budas, estaba o chisme vermello. Vou volver pa ali, que a mi o corpo pídeme que sexa ali. Xa levamos 2 horas de xogo. Creo que vou ir pa ali. Vale, entón agora este camiño por aquí a esquerda. A correr. Premo 2 veces o menú. Imos ir rematando tamén, que son horas. Mañá martes, mañá ás 8 temos que sacar un podcast. Pode que este xa programado. Isto deixámoslo a liberdade do espectador. Por iso, mañá temos Alien Storm con Paula Rivera, investigadora e profesora da Universidade de Vigo, que nos fala do Alien Storm, bueno, neste caso amable.
isto é unha cosa que tengo moi cero, que che poden seguir vindo enemigos que xa ti sepas por onde vai a cousa, pero ti como tardes moito non te preocupes que se ven a fantasma a rescatarte do aburrimento. Porque creo que isto non está relacionado con rama, porque estas hai que aproximar 3 veces en algún momento. Ataca. Non te pillei. Vale, entón é como a rata, pero como ten a pedra filosofal, vale. Deme sustiño, Isto, é que non pode estar confiado no xogo este. No xogo este, ti como perdes o tempo, aquí che veño. É que eu creo que aquí tamén é... que pasa aquí? Momento de pedra, unha especie de lápida, moi ben, sí. É que eu creo que os Slender tamén sacou cousiñas deste. Porque o Slender ten moito disto. Vale, ímolo a xogar. A ver, hai que rematar o directo un tempo xa prudencial. Ímolo a xogar a que hai algo naquela base, senón o guía que te creou agora mesmo. Máis que nada, porque a ver, eu isto xa desfrutei. Que é bonito volver a disfrutalo de novo, sí. Que se llama bonito disfrutarlo sen prisa de dun streaming, pois tamén. E así tamén isto xa queda máis pechadiño. Pechamos o capítulo, pechamos un pouco as historias destas 3 fantasmas que nos están atormentando, máis como máis. E así deixamos todo ben pechadiño. Sí, as pegadas aí nas follas non son tan realistas, igual como os rosóns, que realistas. Veraces, digamos. Non me gusta caminar aí un pouco ni a rete. Entón, imos ver. Isto a mí máis porta xinto que isto. É que aquí hai unha foto que non estou sacando. Aquí hai algo que vibra. Pero vibra realmente para aquí. Cando me chego. Aquí hai algo que falla. Pero aquí había unha cousa que eu antes marchei e digo, xa unha destas accesorias. Agora non sei cando irlas, Dios, era aquí todo o tempo. Non hai nada como ler, Hai algo dentro. Buda decapitado. Os 5 budas. Enterro o espírito da doncela da soga. Coloca os 5 budas coas súas extremidades danadas. Vale. Eu aquí tirei unha foto. Verdade? Tirei unha foto e teño que colocar os budas na mesma orde. Porque igual aquí están remexidos, por lo que sexa. Entón, sería bo mirar arquivo, fotos, porta xinto da foto. Aquí para mirar todo. Vale, os budas, onde están os budas? Budas. Aquí non está. Pedestal abriu e deixou descoberto unha rexilla con buracos de 3x3, 9. Parecen a fila de estatuas agudas sobre os orificios do pedestal. Isto non se ve nin para atrás. Vale, os pedestal.
Volvo a sacar a foto porque non vi nada. Vale, son todas iguais ou están distintas? Por exemplo, a do medio está no medio. Que son difíciles de distinguir. Hai unha que ten o burato ali. O sea, a de arriba a la esquerda de todo está arriba a esquerda. A que ten manchado... Que dúas están manchadas así no medio. Non distingo cal e cal. Unha falta de brazo a dereita. As dúas faltan de brazo a dereita. Bueno, vou seguir. A ver, sen sacar foto. Cando me pide esto. A ver, tengo aquí. Que esta, eu creo que aquí. Esta, eu creo que aquí. Pé izquierdo. Estos son otros. Vale. Teño que fixarme nos outros. Eu vou xogar así. Buah, pois ainda me fixei ben, Había dous que non foron bien probables. Vale. Pois acertei, moi ben. Joder, para algunhas cosas tardo tanto e para outras... A primeira. Is this the holy mirror? Este espello está. It's just a piece of it. O sea, un 2.5. É a neniña ou a Kiri? É que esta é moi nena de ri. Oh, claro. Oh, claro. Canto antes o digo. Esto no se puede matar. ¿Por dónde se escapan? Esto no le veo nada como iba. Está guay porque se ve a miña cara con flasheada, con moito flash. Ah, qué bonita esta sala otra vez. Boa nova. Fin do capítulo 1. The rope? No! Moi ben, pois eu tamén touco as visións das sogas. E fin do capítulo 1. Pois, oi, lástima esta última volta que perdimos aí dando. Pois vamos guardar por se polo que sexa.